Está. Bueno, pues vamos a dar comienzo entonces a este pleno de hoxe, o 18 de decembro de 2019, co único punto do orden do día, que é a proposta da solicitude do POSPLUS 2020. Proposta de Galicia, o Plan Provincial de Cooperación nas obras e servicios de competencia municipal, un plan propio de Diputación Provincial para o exercicio 2020, que se elabora no marco do previsto no artigo 36.2 da Lei de Bases de Réxime Local, tendo en conta as modificacións introducidas pola Lei 27 para 2013 nos artigos 32 e 33 do texto refundido de réxime local. O Concello optou por incluir dentro das actuacións permitidas polo plan un total de 8 investimentos, os cales 7 forman parte do plan complementario de investimentos financieramente sostibles, co fin de cumprir a obriga establecida na base 2.1 do Plan POSPLUS 2020. Tamén optou por incluir o financiamento de gastos correntes do Concello para o exercicio 2020. A Alcaldía, considerando totalmente necesario destinar o POSPLUS 2020 para mellorar as dotacións e infraestructuras do municipio e para financiar gasto corrente, interesa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal a Deputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da chega e préstamo provincial asinada aos obxectos que se indican a continuación. Financiamento de gastos correntes, sobre total de gasto corrente 210.698,26. Financiamento de investimentos, denominación da obra, instalación de terreo de xogo de erva artificial no campo de fútbol do Pino Urdilde. Orzamento total 432.457,03. Segundo, aprobar o plan complementario no plano 2020, no que se incluyen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar os correspondientes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Afirmado o condicionamento de pistas en Noín, Asneiros e Areixa, 46.138,03. Afirmado o condicionamento de pistas en Opazo de Cernán a Vilaín, 92.049,12. Afirmado o condicionamento de pistas en DAC 301 a Socastro, 56.947,08. Afirmado o condicionamento de pistas da C 301 a Leroño e Casa do Vento, 115.730,60. Afirmado o condicionamento de pistas Rubieiro a Socastro, 64.773,38. Afirmado o condicionamento de pistas de Vilachán a Ponte de Pedra, 65.168,95. Afirmado o condicionamento de pistas en Siaxe e Moares, 69.850,35. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resuelto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesario. Cuarto lugar, comprometerse o Concello a incluir no Orçamento 2020 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos. Solicitar da Deputación Provincial de Coruña a delegación a este Concello de contratación e execución das obras. Declarar que o Concello non solicitou ni percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento de distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións públicas, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorizase a Deputación Provincial da Coruña a ter as certificacións da Agencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social na que se acredite que o Concello está coherente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondiente expediente. Bueno, ten a palabra o portavoz do... Sí. Vale, nada, simplemente comentar unhas cousas. Podíamos facer hincapé, isto xa case é un discurso de ano tras ano, no feito de que, bueno, fan un plan sin contar co resto da corporación, mas os propios criterios que aparte seguen sendo bastante oscuros, non sabemos que criterios son eses, non temos un plan director que diga polo que unhas obras se valoran, outras non. Pero bueno, isto é algo que non quero nin que me responda, xa o respondeu moitas veces, bueno, se quero resposta, pero non é necesario. Si queremos tamén, pois, en canto ao plan complementario, si queremos que hai obras moi interesantes, alégranos este tipo de obras, sobre todo porque son infraestructuras viarias, sempre fixemos fincapé na necesidade xa urxente de empezar a arranxar as vías de comunicación, as carreteras municipais, creo que son fundamentais
para o vertebramento do noso Concello. E por aí, bueno, os alédanos que toman esta iniciativa, veremos as que se fan cando veño o plan engadido do POS para o mes de maio, máis ou menos, dirá. E nada, con respecto á obra, bueno, tamén o feito de que non solicitaran máis débeda depois de tantos anos, pois mira, por lo menos creo que xa temos un nivel de débeda bastante alto, con 1.025.000 euros de deuda, creo que xa é suficiente, que deberíamos empezar a reducirla. Entón, que non pidan débeda tamén nos alegra. Con respecto á instalación do terreo de xogo, a obra que se meteu, e que vemos que a Deputación aporta 50.000 euros, o Concello 380.000, unha parte bastante importante do Concello, prefieren destinar 210.000 a gasto corrente en vez de obras. Ustedes terán as súas razóns, eu creo que era mellor destinar a obras, pero bueno, é unha decisión que podemos ter discrepancias, cada un toma as súas propias decisións. Eu sei máis ou menos Ares cal pode ser os criterios que seguides, pero bueno, deixémoslo aí. Con respecto ao campo de fútbol, era unha obra moi demandada, a verdad que nos alegra que se vai a facer, e nós evidentemente non nos vamos a opoñer porque era moi demandada, moi necesaria para o Ordilde, creo que lle vai dar un pulo ao Ordilde que ben o necesita, vámoslo pedindo durante moito tempo, por fin se vai a facer, entón evidentemente non nos vamos a opoñer. Cal é a discrepancia que temos ao respecto disto? A forma en que se financia. Nós consideramos que unha instalación destas envergaduras, un proxecto desta envergadura, non debería ir con cargo ao plan de obras. Hai que buscar outras formas de financiación. Nesas fontes de financiación creo que a Consellería de Deportes da Xunta de Galicia debería aportar algo. Eu creo que a Xunta de Galicia pode falar de querer incentivar a vida no rural, o slogan é ese, ruralízate, pero a verdad non está facendo tampouco grandes inversións no rural. Aquí no noso Concello é verdad que a parte fundamental do noso Concello, as principais obras, o investimento máis importante realiza a Diputación da Coruña. E creo que xa vai sendo hora de que a Xunta de Galicia tamén se comprometa. Usted leva 12 anos de maioría absoluta, vai para 16, creo que ten que ter un peso importante na Xunta de Galicia para conseguir máis financiación para o noso Concello. Eso por un lado. Eu entendo que a Xunta de Galicia non queira financiar toda unha obra destas características, pero sí que se pode buscar unha colaboración entre Concello, Xunta e, como non, a Diputación mediante plans especiales, non plan de obras. E creo que o plan de obras se debe destinar a outro tipo de investimentos, como poden ser interiores, saneamentos, iluminarias ou vías municipais. Entonces, nós, evidentemente, non nos vamos a opoñer a isto. É unha obra moi importante, creo que é unha obra moi demandada, alégranos que se faga, creo que vai ser importante para o Ordilde, nada, pero non nos gusta a forma en que a financia. Bueno, sí, vamos a aplicar, sí. Bueno, sí, no, porque a exposición di cousas que ao mellor non son tanto de decir, un pouco tamén hai que ter un pouco de respeto, pero estou falando eu agora, non hai ni outra cousa. Mire, nós xa levamos moitos anos aquí, lógicamente, facendo obras a nivel de infraestructuras viarias. Está clarísimo, como temos en comparación con os centos de kilómetros de pistas que temos, o que se está facendo sobre que tipo de actuacións estamos facendo é o que se está vendo. Lógicamente, hai necesidades, pero realmente non sempre cubrimos esas necesidades e estamos a iso, non deixamos abandonar nada, está claro, porque se se produce un abandono deso é un problema moi grave ao día de mañá, está clarísimo, hai que estar sempre encima delas, estamos. Respecto ao que dice do gasto corriente, lógicamente nós facemos a financiación según o acordo do que teníamos que invertir neste ano que ven, e temos o que ter claro, e temos que saber a que destinamos o diñeiro. Decidimos facer o campo de fútbol, pero vou explicar, decidimos facer o campo de fútbol porque é unha necesaria, claro, e nos comprometemos a eso, e eso estamos, e non fallamos a nosa palabra. O que me extraña a min é que usted diga, por exemplo, na Xunta de Galicia, e que a Diputación que pode poñer que non un diñeiro, eu só unha cousa pequena que conste, nós fomos a falar con ese señor que está na Diputación
entonces que está ali, e cando nos recibeu e tuvo a deu a gana, pois díxenos que meteramos, que pagáramos como puderamos, que son unha decisión política. En cambio, hai outro día, AMIS licita por 357.313 euros reformas en el campo de fútbol de Bertán. A Xunta de Goberno Local de AMIS ha dado el visto bueno al expediente de licitación de hierba artificial de Mercavirás, un coste de tal. La concreción de estos trabajos se produce tras la firma dun convenio de colaboración entre la Diputación e AMIS. Convenio de colaboración, que significa eso? A Diputación pon 80%. Aquí é nos que nos pon, nada. Esa é a diferencia que hai. Claro, nós temos infraestructura da Xunta que xa non las está facendo. Hasta que teñen os concellos como o noso non teñen dereito, os concellos de menos de 5.000 habitantes ou menos de 10.000 non teñen o dereito para ter iso. Por que non? Ese é o problema. Sabe o que é a cicatería? O menosprecio. Eso é como actúa esta xente. A prepotencia. Cara de Semana Santa. Porque eso é unha vergüenza. É unha vergüenza. Eu poño este exemplo, teño exemplos sobrados de como actúa cicateramente ese partido ao que usted pertenece ou anda por aí cando están nas administracións. Eu fui diputado na Diputación da Coruña e facíanse convenios de colaboración entre todos os concellos, sean de calquer tipo de color, porque todo o mundo, todos os veciños son os que realmente teñen que ter o beneficio, os administrados. Que faríamos nós aquí se non miramos para o pueblo? É esa forma de mirar para o pueblo ou só interesadamente a determinado partido político? É iso o que nos queremos? Non. Pero nos facémolo, e damos a cara, e decimos que facemos e facémolo. Nós xa teremos outra forma de financiación, lógicamente, porque ten que haber un plan B en todo isto. E nós estamos facendo obras seguido, e estamos ahora mismo empezando unhas obras. Isto é importante, pero que a mí é un agravio comparativo o que nos estamos vendo aquí. Hombre, dice, no, é que usted diría porque... Ah, sí, resulta que lle dan a un... Bueno, podría poner ejemplo, este é un ejemplo porque está en prensa, vamos, pero hai desos ejemplos a montón. Da forma de actuar, o cual é o que lle digo. Decidimos facelo, creo que a noso plan, o post-plus, está aí o concelleiro de obras, estamos cubrindo necesidades, estamos levando na nosa humildade o mellor que podemos, tampouco podemos decir que todo está perfecto, porque non hai nadie perfecto, que eu conozca, vamos. O mellor usted conoce, eu non. Pero de todas formas, asegúrelle que todo isto son necesidades que estamos a cubrir. Hai un colegio, non sempre o dixemos, hai unhas instalacións deportivas, un gran polideportivo, que se fixo despois de moitos anos, se logrou ese tipo de colegio, lógicamente, tamén merece unhas instalacións deportivas, hai un equipo de fútbol que está competindo, pero digamos que ese entorno se vai convertir nunha zona pois de ocio e de deportividade e de formas para que a xente poida vir, que nese colegio incluso veñen xente de outros ayuntamientos aquí á escuela. Pois digamos que basémonos en eso, é un equipo que temos competindo, debemos de dar unhas instalacións para que poidan ser categorías inferiores e que loiten aí ou que eles decidan destinalo, que é o noso deber. Pero se lle digo, cumprindo a nosa palabra, que é o que temos que estar aquí para facelo e non engañar a nadie. Nada máis. Vale, claro, complicar, igualmente. Usted dixo que un insulte, non sei o que insulte, ou que tuve un pouca educación. Eu creo que sí que está tendo... Insultar non lle dixen que me insultar. Vale, pois que tuve pouca educación ou pouco respeto. Eu creo que sí que está tendo usted cando fala de prepotencia a cicatería da Diputación. Que sí, que non é a primeira vez que usted se refire neses términos á Diputación da Coruña. Fala dun señor da Diputación, porque foron falar, non sei ni que señor foi, porque na Diputación hai varios, o presidente, secretario, bueno, pero bueno, Valentín. Non lle sei o nome. Valentín. Bueno, eu cando fale con Valentín xa... Dígalle eso. Se non sei se acerta ou non, que non lle sei o nome, dígalle, é que eu non sei por que... Eu non sei por que dar por a súa verdade. Nós temos non que... teño por que aceptar a súa verdade, terei que escoitar a outra parte, ver o que di tamén. Convenio de colaboración con AMIS, pero non sei o que solicitaron usted, tamén o que direi ali, que direi que propuxaron, viñeron aquí, aceptaron, propuxaron algo en riba da mesa. Campo de fútbol. Quero saber se realmente ustedes tramitaron debidamente un convenio, porque estas cousas requieren moito traballo, non é chegar ali a reunións, como usted dixo moitas veces, de que moitas veces faise en reunións informales os... Que nos chamaría dentro do despacho, este señor é máis sério. Señor alcalde, eu escoitei usted a mí, que non me interrompa. Igual que eu respetei a usted. O tempo que ten, xa sabe que é, non? Sí, non quede máis tempo. Usted dixo que foi diputado, é certo. Eu, cando foi usted diputado, non vin que fixera obras tan
tan importantes aquí, nin que se asignara tanto pos. Como que non? É lo onde vivieron, señor dos Santos. Non vivo en Rois. Non estaba na corporación. É que ten que ver. Acaso non vexo o que pasa no meu concello? Bueno, usted pode ver a Luna, pero non sabe as cousas que todos é un pouco. Unha cosa ver a Luna, outra ser un lunático. Non sei se me entendo. Finalizando. Eu vexo o que se fixo ou non se fixo. Ou polo menos teño a miña percepción. Eu vexo que durante o tempo que o PP tiña a Diputación da Coruña, que usted foi diputado provincial, tampouco é que se fixera nada sustancial aquí. O campo de fútbol de Urdilbe alédanos. A verdad que nos aleda impresionantemente. Eu xa dixen... Como? Que non se iba a facer? No, eso é mentira. Non é mentira, non. Non é mentira, non. Ustedes terán que dar crédito ao que eu digo, non ao que lle digan. Se fala na calle e despois non se reconoce aquí, para que sei o que eu quero. Ares, non poñas palabras na minha boca que ti escoitaches por aí. Ti podes dicir o que dixen eu, o que dixen eu. Pero non podrás dicir que sea certo. A mí non pode ser iso. Claro, como non te dixen a ti, non podrás dicir que sea certo. Eu dixen que queríamos que se fixera isto, que íbamos luchar para que se fixera isto. Agora se quede que eu vexo aquí. Mira, levamos toda unha legislatura pasada solicitando isto. E a nosa lédanos que por fin se fixera. Houve que ir a unhas eleccións e facer unha promesa electoral para que se fixera, pero polo menos faise. E nós non nos vamos a opoñer. Non é a forma de financiar o que nos gustaría, pero nos vamos a opoñer. Cando menos temos un compromiso maior nese sentido. Veríamos se ao contrario se facía o mismo. Eso para empezar. Se se opuxera, que pasaría? Nada. Non iba a pasar nada. Pero cando menos constaría, non? Hombre, que non desvirtúa nada o proxecto, a súa oposición. Hombre, desvirtúa no sentido de que un pode estar en colaboración ou simplemente levar a contraria por levar a contraria. Hombre, pues iso é terquedad. Usted dixo que están facendo obras seguidas. Bueno, sí, é verdad. Agora mesmo aí fora están facendo unha obra. Pero eso non quere dicir que sean obras de calado importante. Aunque todas as obras son importantes, desde o meu punto de vista. Cubrindo necesidades e tal. Non coñece a nadie perfecto. Non sei se o dixo correctintín, eu tampouco coñezo a nadie perfecto. Nin eu sou perfecto, nin nadie perfecto. Pero temos que intentar facer o mellor para todos. E para iso, ás veces temos que escoitar e colaborar co resto. Non pensar que por ter unha maioría absoluta podemos facer todo e chegarnos aquí hoxe a un pleno para aprobar un post que mañán temos que entregar. Con plazos xustos, porque sempre vamos cos plazos xustos. Que se nos entregue unha notificación un venres á noite. Para que nós, ahora que non temos a Comisión de Obras, non teñamos información hasta o lunes. A mí usted dixo no pleno de investidura que éramos a corporación de todo o Rois e que tiñamos que mirar polos intereses. Pero para iso tamén hai que contar con nós, cousa que usted non está contando. Estamos todos aquí. Todos non, falta unha persona. Bueno, nese sentido, eu xa lle digo, nós estamos a favor, vamos votar a favor deste plan. Estamos moi alegres porque se faga o campo de fútbol, pero queremos que así conste que nós non é a forma de financiar este proxecto. Baixo o noso punto de vista, que existirían outras formas que serían máis interesantes e estes cartas podrían ser destinar a outros tipos de obras que tamén son moi necesarias en Rois. Pero se facemos o campo non podemos outra obra, non é nada. Sí, podemos financiar de outro xeito. Hai outro xeito. É co 80% da Diputación que non lo dera. Esa está. Esa está. Co 80% da Diputación. Señor alcalde, non se preocupe que eu he de preguntar que proposta fixo usted en riba da mesa da Diputación. O presidente Maso de Ero de Obras que estaba ali. Espero que entregaron para que menos cosas por registro. Como? Non, nos tuvemos a reunión e dixémoslle para financiar. Que tiñamos que fazer dicho? É unha decisión política meter nun plan, nun post-plus. O sea, gasta o dinheiro dos meus veciños, gasto en os meus veciños, pero non temos outra forma para financiarlos. Lógicamente facémoslo e puñemos 300 e pico mil euros e a Diputación pon nada. Por qué? Porque leva aos seus amigos, señor alcalde, leva aos seus amigos esas inversións e ao meu pueblo non. Por eso non o conozco ese señor. Non diga isto, sí, cando claro, se sabe que é unido polo meu pueblo. Usted non sei por que mira. Si mira solo polos seus votantes. Señor alcalde, nos claro. últimos 4 anos non mire solo polos votantes, mire polo pueblo. Señor os votantes son unha parte importante dos que votan, pero votan todos. A un lado non importa, non hai que mirar polo político, que eso é gobernar. A inversión en Rois nos últimos 4 anos da Diputación aumentou sustancialmente. Usted sabe que o POS que temos hoxe en día
O último post eran Pero 400.000 euros máis alto, o dos post máis alto da historia. de todos os veciños. Que non Dos digo o contrario, impuestos de todos os pero eran veciños. impostos tamén de todos os veciños. Fai 5 anos e menos se facía, non? Estamos acostumbrados a que usted, A votar. cando foi de 36 millóns de euros, pagámonos nós, e viñen dunha deuda moi importante. Pagámonos desde a Diputación 36 millóns de euros, quedoulle con deuda cero. Sí. Non me conte, Tenemos que que eso, usted ten a esperanza de que ahora lle condonen a deuda. A Diputación lle teñen para condonar a deuda de Roy. Eso non había outra forma, pero ahora ainda se pode facer. Pero de todas formas, eu penso que eso... Eu creo que a condonación da deuda, cada un que tiene unha deuda ten que pagar. Bueno, si, non é deuda, hombre, non son obras, non debemos nada aos bancos, que lle consta usted. Non Debe debemos yo a nada aos Diputación, bancos. pero debe yo a Diputación. Pero como a nós, todo É o un mundo ente. porque teño que facer obras. É un ente que ten unha cantidad de dinheiro que pode facer eso. Por eso non se fixo de outra maneira, porque a regla de gasto non permitía facer eso ali. E se dou esta forma, que está reúne esa xunta de goberno na Diputación, claro que sí, era unha fórmula para poder favorecer e que ese dinheiro se poder invertir no pueblo. Quen paga os impuestos? O pueblo. O dinheiro de aquí para o pueblo. Home, para que vai aí? Non, eu son unha administración, me encierro no despacho e administro según yo quiero. Non, señor. O pueblo necesita unhas cousas e nós temos que axudarle ao pueblo e invertir da mellor forma posible, que iso é o noso deber, e cubrir esas necesidades que nos estamos cubrindo. Vai falta poñer, vai falta o campo de fútbol? Pois sí, señor, adelante. Hai que esperar ter unha financiación e lógicamente facelo. E non, vamos a facer, a ver como de. Non, señor, lo vamos a hacer. E temos que hacerlo, e lo vamos a hacer. Como non vamos a facer? Hombre, claro que sí. Unha administración que está invertindo 900.000 euros en Rois cun plan de obras, o plan de obras de 2018 que foi de 2019, perdón, que foi de 900.000 euros, que non é unha administración que está implicada co povo. As nominativas que lle consta a usted, que ustedes agora non están con hecho, que non sei que queren facer, ou arriba, bueno, non usted, arriba, os seus, ao final. Non é o seu, non, tal como actúan así, só actúan según criterio político, digo os seus. Hai outras persoas que digo, o presidente é unha persona tal, porque actúa a criterio todos. Aí non, en este caso non. Non están actuando a criterio do beneficio do pueblo, só actúan a nivel de beneficio de partido. As nominativas antes eran para todo, firmábanse con todos os alcaldes, unha cantidad que lle pertenecía, sea do PSOE, do BNG, de todos se firmaban desde a Diputación, porque hai que repartir para todos. Que é o que hai que facer? E correspondense a nivel incluso de representatividade, se pode facer. Se nós temos unha cantidad, igual que se percibe unha cantillera por outras cousas, pois ustedes ou menos, pero tamén teñen un dereito como temos os demais. Pero ali, aos ayuntamientos nunca se lle privou deso. En este caso, eu sinto-me agraviado por ese motivo. Eu digo aquí, en Madrid. Así de claro. Bueno, nada más. Levanta esa sesión, vamos a votar, pero... No, a votar, o meu voto é a favor e o seu tamén. Non sei a favor. A favor, se claro. Non hai nada máis que discutir. Venga, vamos. Vamos. Chao.